día muy especial para todos. Estos han sido unos años muy emocionantes. Hoxe ponse fin a unha etapa. E eu non me baixo do barco, tan só cambio de posición. Sinto un enorme orgullo de pertencer a unha organización de xente normal, que basea o seu día a día no respeto, na liberdade e na igualdade, que traballa por un país mellor e que se ergue frente a aquilo que considera injusto. Isto é Novas Xeracións. E como tal, eu reivindico o seu papel na política e eu reivindico o seu papel dentro do Partido Popular. Esta é a forza da nosa xeración. Esta é a forza da miña xeración. Moitísimas gracias a todos. Por darme a oportunidad, darles un fuerte aplauso por o seu traballo. A maior organización política juvenil do norte de Galicia e de España. Gratitudes. A organización sempre está presente. As persoas van...